fora un gran alcalde de Lugo. Un paso excepcional nas últimas eleccións municipais, seguro que recolleu a testemunha incontestable. Creo que de vez en cando hai... Pois un país que estaba nunha situación parecida a nosa, parece que as cousas se están complicando. Estou a referir ao caso de Italia, onde a prima de riscos de medidas, moitas delas que están... Primeiro, porque a situación da crise económica está afectando gravísimamente a viabilidade económica e financeira das explotacións agrarias e da pesca. Segundo, porque hai moitas decisións que están pendentes e que o Goberno socialista preferiu non adoptar. E terceiro, porque hai que configurar unha estrategia nacional no que se teñan en conta as necesidades das partes para abordar as reformas da política agraria común e da política común pesqueira. Por iso, comprometo a que o agro e a pesca galega estén en riba da mesa do Consello de Ministros que tome posesión a partir do 20 de novembro. E comprometo a que o futuro Goberno de España consulte a Galicia cada vez que vai a aprobar unha medida relativa á pesca, ao lácteo ou á agricultura. E comprometo igualmente que Galicia sexa o vestiario das negociacións que temos que ter como Estado membro con Bruselas. E para ese espírito loitador das nosas xentes do campo e do mar, volvo a imitar a nosa compañeira Loyola de Palacio. Non ganaremos unha batalla que non demos.